Lo primero, felicitar al centro por su cumple y a todos y todas que habéis hecho posible este sueño. Que un pasado, presente y futuro es un referente indispensable. Mi primer contacto fue hace más de 40 años por las panderetas y por los bollos de mantequilla. Sí, cuando volvía de alguna romería de Gauchori, antes de irme a dormir en Recalde, iba al bar Coruña a por la pócima milagrosa. O sea, llamada del estómago y las orejas. Un dueto infalible. Entonces ya me fijé en la fuerza de ese pueblo, que tuvo que partir pero que sigue transmitiendo su corazón. Inmediatamente, de forma silenciosa para mí, me di cuenta que tras ese bollo había algo más. Siempre tuve un gran respeto por quien tuvo que partir. Incluso mi padre fue refugiado en Bélgica y mis tíos emigraron a Argentina. Mis primos nacieron en Buenos Aires. Sé que tras esos bollos hay grandes historias. Volviendo a las corcheas, cayó en mis brazos un LP de Milladoiro y lo desgasté. Unas melodías preciosas. Después un día me dice Nacho de Oscorri: oye, ¿te apetece hacer unos conciertos por Euskadi y Galicia junto a Milladoiro? No os tengo que decir cuál fue mi respuesta. Más de 40 años dan para bastantes encuentros de ida y vuelta. Quiero dejar a vuestra imaginación. Antes de despedirme, repito mi felicitación al centro, también a los y las que habéis estado, estáis y estaréis. Hoy gracias especiales a Alberte y a Abel. Sin su ayuda hubiese sido complicado hacer esto. Un día soñamos la pandereta gaita, hoy el bollo pulpo. Agur, boas a las puertas de la primavera. Kepa. A conexión, pues bueno, supoño que, que cando colaboraba con Oscorri, pues Oscorri era aquí como a banda de música euskaldun máis famosa, a máis sendeira que había en Galiza era Milladoiro, como compartiron moitos escenarios, e foron os que máis proxección hasta ese momento tiveron, proxección internacional, pues supoño que esa unión das dúas músicas pues parece que lle gustou, que lle apetecía hacer algo de eso. También imaginaros con dos de los grandes grupos que son maestros, ¿no? Pues tuve la suerte de descubrir ya por primera vez lo que eran esas músicas y desde ese primer momento me entusiasmaron y de verdad que me atraparon, ¿no? A Kepa parece que os instrumentos tradicionais galegos e a música galega en xeral gustaballe abondo, non? Porque, bueno, eu tuve na sorte tamén de colaborar con el en varios directos porque a gaita parecíalle un elemento a incorporar nos seus concertos. Para mí la música de Galicia es algo único, yo creo que es uno de los grandes patrimonios universales que hay dentro de las culturas. Para mí es una de mis favoritas. A lo mejor al principio los gallegos se han sorprendido de esa devoción, pero cuando tú sientes algo por encima de modas, de tópicos, yo me enfrento a ese reto, ¿no? Entonces, bueno, he intentado pues aportar mi visión. Yo empecé a componer mis temas, a grabar mis proyectos y me empezaron también a llamar de Galicia, ¿no? De los diferentes festivales, ¿no? Esto también me llamó mucho la atención. Dije, mira, se están fijando también en mi música, ¿no? Y ahí me di cuenta que empezamos también ya a conectar ya con los músicos, que había también, bueno, había esa comunión también que teníamos cercana en armonías, en melodías, ¿no? Y es cuando empiezo a descubrir a muchísimos músicos y descubrir también las melodías, ver cómo bailan, el día a día vuestro. Y bueno, yo he tenido la suerte, la música es un vehículo que aparte de una persona que a lo mejor conoce Galicia la Galicia más turística, a lo mejor no tienes mucho tiempo pero nosotros tenemos la suerte también de conocer a las personas, entonces que algún país cambia mucho cuando conoces, en este caso, a los músicos, ¿no? Tuvo moita relación con artistas galegos, desde sempre eu penso que cando sacou Bilbao Hora Cero, que cando eu
pues fixen varios directos con él, colaborei con él. En outros sitios, cando iba a Galiza ou tal, pues tamén estaban, colaborou Budiño, colaborou Susana Seivane, Carlos Núñez, o sea, tuvo moito contacto con músicos galegos. Tengo hasta una anécdota, ¿no? Cuando hace 11 años incluso nació mi segunda hija, que tiene 11 años, y nació el mismo día que yo tocaba en Ortigueira, que era un 14 de julio. Entonces el ginecólogo me dijo, se puso de parto el mismo día de mi mujer, y me dijo el ginecólogo, ¿hasta qué hora tienes que? Y digo, hasta las 3, porque luego tengo que tocar en Ortigueira. Nació a la 1:30. Entonces estuve con mi hija y luego esa noche estaba en Ortigueira tocando. O sea, mi relación también ha sido a través también de estas anécdotas, ¿no? Cando foi a catástrofe do Prestige, foi un disco que era de varios artistas galegos e vascos, pero había unha canción que compuxera él. Iba en euskera e en galego, que eu tuve, bueno, a honra de facer esa versión en galego de dos versos de Xavier Aburriza. Toca la gaita ali tamén, e Susana Seivane tamén tocaba gaita nesa canción. Barka iguzu kantauri, Galizia Euskadi, urdinean mastabi. Yo habitualmente en mis trabajos hago mi música, no suelo hacer versiones de otras culturas, conozco a mucha gente, pero me da mucho respeto, ¿no? Yo conozco sobre todo del mundo de la world music, pero siempre me ha dado, ¿sabes? Decir, uy, no sé si me atrevo a tocar músicas de otros, ¿no? Pero aquí sí me he atrevido y bueno, pero antes también llamé a unos amigos, les conté la posibilidad de hacer este proyecto. Y bueno, así surgió, ¿no? Llamé a Budiño, me acuerdo, a Usía, a Xavier Díaz, les dije, quiero hacer un proyecto sobre vuestra música y bueno, pues la verdad que me animaron, ¿no? Y ahí me puse a trabajar de una forma muy rápida, ¿no? Cogí el teléfono, empecé a llamar. Quería facer un disco de darlle tamén un aire innovador, o, bueno, poñer o seu grao de arena ou como quería ver un pouco a música galega. Sí, falamos aí bastante do tema, tamén tiña dúbidas se podía ser Galicia ou Galiza, que eu decía que era máis sensible Galiza,
comentóme a ver si no centro galego había algún coro ou alguén que cantase e tal. Comentelle que estaba o no Solar, e mandei unhas partituras de música tradicional e veo aquí ao centro a gravar o Galo con CO2 e o no Solar. E bueno, foi unha grabación en directo e bueno, pasamos aí moi boa tarde. El proceso, ellos me iban sugiriendo con lo que yo les contaba, ya me conocían muchos de ellos, ¿no? Sabían que a mí me gustaba ese tipo de las canciones más conocidas y a partir de ahí ellos me fueron proponiendo estos temas, ¿no? Dije, voy a meter la triquitisa sabéis que es este instrumento que también se toca también en Galicia, aunque un poco menos, la chalaparta, que es nuestro instrumento de percusión, yo creo más ancestral, la pandereta, pero como la tocamos aquí, que tiene un acento un poco diferente, y luego los irrinchis también, ¿no? Ya sabéis que es un grito de ánimo, como los aturusos, pero el nuestro, ¿no? Con esos elementos, es decir, no quise meter un piano, un bajo, una guitarra eléctrica o una sección de cuerda, ¿no? Quería la materia prima que me parecía tan interesante y añadir esos elementos respetando y dando ese color o dando a lo mejor ese pulso que en un tema original tocado por la forma tradicional de Galicia, pues es un poco diferente, pero al esos pequeños detalles yo creo que se encuentra ese camino en común, ¿no? Bueno, el sonido de todo va a ser ese. Y hay, como os digo, pues ritmos de todo tipo, desde maneos, sotas, hasta muñeiras, vals, pasodoble, rumba. Bueno. La cantera de Galicia me parece espectacular. En este proyecto también he contado con ella, ¿no? Gente de las escuelas, pero que han dado un nivel espectacular en este disco, ¿no? Como a Central o Folk en Santiago, como Son de Seu, como a Adufeiras do Salitre. La verdad que estoy impactado con la cantera que hay en Galicia, ¿no? De verdad que es una maravilla, ¿no? Eso se nota ahí tiene que haber un amor y un cariño muy especial. A hora da presentación do disco aquí en Euskal Herria, el tiña claro que tiña que ser Baracaldo. E de feito, bueno, primeiro igual barallaba o tema ese da quinta provincia galega, barallaba un pouco facelo na Rico Plaza, pero comenteille que, joder, que o centro galego era o segundo máis antergo do mundo, en Europa era o máis antergo, e que igual o sitio adecuado para facer a presentación era aquí, e, bueno, fixemos un acto no Salón de Actos do Centro Galego, que foi, bueno, non colla un alma aí, pasamos tamén unha boa xornada desde a mañá hasta a noite. En vez de otros discos que los he presentado en Bilbao, pues encima de mi amistad con Alberte y el agradecimiento al centro de aquí por la colaboración también en este proyecto, pues me hacía mucha ilusión el que os sintáis también protagonistas y responsables de lo que ha sido este proyecto, ¿no?
tenemos que darnos cuenta de que tenemos un patrimonio que es universal, que son estas culturas que de verdad que son muy exportables y que tenemos que mimarlas. Vosotros sé que lo mimáis, porque otra cosa que siempre me llama mucho la atención es todo el trabajo que se realiza aquí en otros centros de seguir transmitiendo la música, las danzas, ¿no? Yo os aplaudo, de verdad. Para mí es muy emocionante que se siga manteniendo. ¡Me cago en la leche! Tienes que venir aquí en el entroido. ¿Y has conocido al entroido? Eu coñecín a Kepa nun obradoiro, nun encontro musical no que había luthiers tamén, e bueno, a verdade que me pareceu unha persoa moi cercana, moi coa xente, non? Con todo, bueno, ali observei que coñecía moitísima xente. Logo un pouco despois chamoume un compañeiro de Celanova deste obradoiro para facer unha reportaxe de Kepa pasando por os entroidos de Galicia. Bueno, así empezamos o reportaxe, de repente me conta ao empezar a traballar con el que digo, aquí hai moito máis material. Entón, pois bueno, ao final acabamos facendo un docudrama dunha hora no percorrido que facía Kepa por todos eses entroidos da nosa comunidade que el tanto quere e que tanto queren a el. A verdade é que é unha maravilla como lle abrían as portas de todas partes, porque é unha persoa moi querida en xeral. Kepa aspaldi ezagutu nuen musikatresna autoktonen kontuetan da inoiz ibiliko ginen elkarrekin eszenatokiren baten, baina gero harreman zuzenagoa izan nuen berarekin Oskorren ibili nintzen 3 urte haietan, askotan etortzen zen laguntza ematen eta flipatu egiten nuen berarekin. Kantu jakin batzuetan bakarrik parte hartzen zuen, baina eszenatokira ateratzen zen bakoitzean distira egiten zuen. Eszenatoki guztia jaten zuen. Ikaragarrizko musikaria da. El primer encuentro que tuve con Kepa fue cuando estábamos ensayando con Sugan, que estuvo a punto de producirnos un disco. Y después de eso, bueno, coincidíamos varias veces en el estudio, de ahí ya me dijo para colaborar en grabaciones, en un par de, no me acuerdo si era Nafarra Oñes, en una cosa más, el disco del Athletic, y ya después de eso, al de un tiempo, ya me comentó para formar parte de su banda. Y creo que estuve unos 2 años algo así tocando con él, o sea, algo por ahí sería, como 2 años, estaba en la banda. Formaba parte tanto de la banda grande como de los formatos pequeños, y bueno, esa fue la relación con Kepa. Sugan taldean ibili ginenean, presta gertu zen, atera nahi genuen azkenean kale egin zuen proiektuak, baina produzitu nahi izan zuen gure grabazio bat, eta ideia asko zituen, baina pena izan zen proiektura utzean gelditu izan da, baina. Eta geroago Rulabularekin lagundu egin zigun bigarren dizkan, Blue Jay kantuan, Albertek konpostatu zuen kantu bat, Boasnoitez izeneko kantuan parte hartu zuen. Hori, detaile moduan edo anekdota ez dakitan, baina detaile gogoratzen dut Durangoko azokan topatu nuela antxe zegoela diskak eta sinatzen eta elkarre agurtu eta galdetu zidan zertan ari ginen da kontatu nion, justu grabatzekotan geundela eta esan zidan, ostras, ni prest nago zui laguntza ematera eta nahi baldin baduzue kanturen baten da musutruk eta
Da, nik esan nuen, bueno, bai, da, deitu zidan geroago, eta hori, eta, nahi bali maduzu, prest. Eta etorri zen estudiora, grabatzera, eta izugarrizko zati ederra sartu zuen trikitia egin, oso polita, oso esperientzia polita izan zen. Yo agradecí un montón que Kepa me dijera, aprendí un montón de cosas, bueno, pues es una persona que era muy erudita de la música y la que yo siempre alucinaba con la capacidad de trabajo que tenía. Gogoratzen dut nekaezina zala, nekaezina. Gogoratzen dut kontzertu askotan, lehen esan dudan bezala eta kantu jakin batzuetan bakarrik ateratzen zala, eta bueltatzen zen kamerinoetara, eta gogoratzen dute kontzertu amaitu eta lurjota edo amaitzen genuela guk, eta heltzen ginela kamerinora, eta antxe zegoen bera, jotzen gelditu barik, aldatu egiten ginen, ja preste alde egiteko, eta berak segitzen zuela, eta nekatu barik. Etzan nahikoa, kontzertuaren denbora berarentzat, eman beharreko guztia emateko eta. Como anécdota graciosa, pues recuerdo una vez que fuimos a Francia, yo creo que eran, pues, no sé, más de 10 conciertos casi seguidos, que bueno, pero no sé lo que pasó muy bien, pero no eran, o sea, eran conciertos básicamente casi como lo que serían campings, o eran casas vacacionales, pero entonces era como curioso. De repente haber pasado a tocar en escenarios con un montón de público a llegar a sitios donde pues había gente de veraneo. Coñecíamos a Kepa da tele e dos discos, pero o día da boda de Primo Carlos, o 3 de agosto de 2002, tuvemos que marchar pitando da boda porque tocaba na Carballeira de Sas, meu pai quería velo. Un tempo despois chamou José María Varela se podía levar a meu pai ao Couto a tocar. Ao chegar ali a ver a Kepa, meu pai dixo: como vou tocar eu con este que é un monstro do acordeón? Fai con el o que quere. Pero pensou o millor e dixo: bueno, cada un vai á feira co que ten. A partir de aí ven a colaboración co disco Galiza, donde lle chegamos todos xuntos, toda a familia, ao estudio de grabación a Coruña. Despois o concierto en Pontevedra, o concierto en Santiago, Pazos e Kepa fixeron algo que transcende máis da amistad, algo que non se pode catalogar. Por iso, sempre Pazos, sempre Kepa. Kepa, fai 50 anos que nos conocemos xa. Espero seguir disfrutando da tua amistade de outros tantos, polo menos. Darche a enhoraboa polo reconhecimento que te van facer en Baracaldo e darche as gracias por querer tanto a Galicia que os galegos que nacemos fora dela tanto queremos. Aupa, Kepa, sabes que me debes una web que la teníamos pensada tú y yo, a Izcolaris en Tanga, que la tenemos pendiente. Parabéns, felicidades por ese premio en Baracaldo. Se non queres Baracaldo, 2 tazas que hicimos en Galiza. Así que che dean 2 cuncas máis, 2 premios máis e 1000 primaveras máis para ti, para a tua música e para a nosa cultura. Eu son Bieito Romero, membro fundador de Luar na Lubre. Debo decir que Galiza e Euskadi sempre estiveron moi ligadas cultural e socialmente. En Baracaldo tiven familia, tenon aí moito tempo, e vayan por diante os meus parabéns ao Centro Galego de Baracaldo polos seus 125 anos. Eu a Kepa coñecino nos anos 80 a través dun traballo discográfico que merquei en Donosti. Este traballo, Kepa, Zabaleta e Tamotricu, é un traballo que merquei en Donosti, está editado no ano 1987, xa choveu, Luar na Lubre, estaba comezando naquel intre, e eu coñecín a Kepa e a Triquiticha, esta forma de tocar tan peculiar,
eu fun un dos primeiros músicos de acordeón diatónico que hubo en Galicia. Merquei un acordeón diatónico en Lorient, e, bueno, pois esta xente sempre foi unha gran referencia para min. Euskadi sempre está no meu corazón. Un dos membros de Luar na Lubre, Pachi Bermúdez, naceu en Donosti. O meu contacto con Euskadi pois é un contacto pois habitual, é un contacto habitual. Despois a Kepa vino tocando con os Corri durante un tempo e despois fun vendo o seu desenvolvemento en solitario. Coincidimos en moitos concertos, sobre todo en Euskadi, porque nós tiñamos unha oficina que estaba ubicada no barrio de Trincherpe, un barrio de galegos que está ás aforas de Donosti, e que, bueno, pois nós tiñamos unha ligazón moi importante con toda esta terra, e, polo tanto, pois a cercanía era obvia. Despois participei con el naquel Ibil al Día, que era este Día das Icastolas. Isto foi a finais dos anos 90, non lembro exactamente cando foi a data exacta, pero foi en torno entre o 96 e o 98 aproximadamente. E, bueno, fun testemunha personal dos éxitos de Kepa en todo o Estado e no mundo. El propúxonos participar naquel traballo chamado Galiza, traballo interesantísimo sobre a nosa música dende a súa perspectiva, e nós participamos, obviamente. O sea, fixemos que bueno, pois que un tema noso estivese nese traballo dende a óptica do propio Kepa. Foi o tema Pousa, que nos recuperamos da roda, e que de algún xeito pois el deulle tamén ese punto dentro deste traballo importantísimo e ademais moi recoñecido na nosa terra. Pero hai unha cousa que en todo isto é fundamental. Nós compartimos unha amizade común na Costa da Morte. Eu estou moi vencellado á Costa da Morte e compartimos unha amizade común na Costa da Morte, que é Pepe Formoso. Pepe Formoso foi o gran catalizador e o gran conseguidor de que a nosa amizade continuase no tempo e que collese un pouso importante. Kepa máis eu estamos moi ligados emocionalmente a través de Pepe Formoso. Pepe Formoso, Kepa e máis eu temos esa ligazón. A min, cando me propuxéchedes esta opción de facer este vídeo, para min foi emocionante, e sobre todo desde a perspectiva de que o tempo xuntounos aí aos tres, e todo isto pois adobiado con toda esta historia que vos contei, que é moito máis longa, pero en calquera caso teño que deixala aquí. Un grandísimo abrazo, unha grandísima aperta ao meu querido amigo Kepa Junquera, dende aquí, dende Armentón, as portas de entrada a esa Costa da Morte que tanto queremos os dous. Unha aperta moi grande, meu amigo. Florionac Zuri, Kepa, aquí estou na Coruña, diante destas illas de San Pedro. Kepa, que é unha rocha na que se sustenta a nosa tradición, e tive un agasallo de tocar con Kepa na presentación en directo do disco Galiza, alá polo 2014. Desde entón foron moitas as colaboracións no disco Maleta, no disco Folk, e por último coa Cobla San Jordi no disco Quirineo. Entre medias, tantas cousas como a apertura do Womex en Santiago, ou o Festival de Guecho, no que estamos ensaiando todos ali na súa casa. Cando chegoume a hora de comer, todos tiñamos fame, e lle digo: Kepa, estamos todos indo para comer, ti te quedas aquí só, que pasa? E el: Pedro, eu alimentome disto, eu non necesito comer. Pois nada, moitísimas felicidades, espero que teñas un día maravilloso, e tamén felicidades ao centro por este 125 aniversario. Como coñecín a Kepa? Pois foi nos anos 90 na Praza Santa María en Lugo. Presentounos un amigo común, Iñaki Peña, e a partir de aí pois tuvemos moitísimas colaboracións. A primeira foi xa no País Vasco con aquel disco de Os Corri, chamábase Landalán, que producía Kepa. Esa foi a miña primeira experiencia en Euskadi, e a partir de aí viñeron outros moitos discos, tanto eu nos discos de Kepa como el nos meus. Viaxamos moitísimos xuntos, moitos festivais tamén
compartidos moitas veces na súa casa, un anfitrión maravilloso, descubrir todos os recunchos de Euskadi, descubrir Guernica, a illa de Ízaro, é un anfitrión maravilloso. Fui tamén coñecedor deses primeiros pasos do disco que el fixo, Galiza. De alguna maneira xestionámoslo, surdiu dunha colaboración que fixéramos que chamábase Jai Galai, no que fixemos moitos festivais, moitos concertos, e a raíz dai Kepa tiña a necesidade de dedicarlle un disco á terra que tanto quiso, que tanto quere. Así que esa foi a colaboración tan bonita para ese disco Galiza. Nada, un biquiño enorme para todas, para todos. Agardo que o pasedes moi ben, vémonos moi prontiño na vosa terra ou na nosa. Así que biquiños para todos e para todas. Sergio Alba, e quizás moitas me lembredes porque tiven o enorme privilexio de dirixir durante algún tempo esa maravillosa coral que tedes aí no Centro Galego de Baracaldo, que sei que colaborou no fantástico traballo de Kepa que foi Galiza, esa emoción de unir de novo a cultura galega e vasca que tantas veces entrelazaron os seus camiños ao longo dos tempos, que ademais tiven a sorte de desfrutar en primeira persoa aquí en Galiza dese disco, con moitísimos concertos e moitas experiencias ao lado de Kepa. Por certo, Kepa, parabéns por este premio e parabéns ao Centro Galego de Baracaldo por estes 125 anos. Hai que vivir outros 125, polo menos, e que todos o disfrutedes moitísimo. Graciñas e de que a pronto. Estou aquí no Museo Comarcal da Fonsagrada, ao lado da vitrina dedicada aos músicos, onde está a pandeireta que donou Kepa Junquera a este museo, que comparte espacio co violín de Florencio ou coas trompas de Herminio. Enviar moitas felicitacións a Kepa por ese recoñecemento que lle fai o Centro Galego de Baracaldo, un recoñecemento que comparte con Xosé Estévez, que tamén é unha persoa moi vinculada a Fonsagrada e concretamente a miña parroquia. Nada máis, enviar un saúdo moi grande para a Kepa e para o Centro Galego de Baracaldo polos seus 125 anos. Felicitar en primeiro termo ao Centro Galego de Baracaldo por o seu 125 aniversario de vida e de existencia dende que se fundou en 1901. En segundo termo, felicitalo tamén e darlle a miña fervente noraboa pola homenaxe a Kepa Junquera, un grande músico vasco que tuvo uns estreitos e ten uns estreitos vencellos con Galiza. En realidade non fai máis que seguir a tradición dos vellos galeuscas dos anos 60 e 70, cando viñan aquí Raimon Pide la Serra, Miquel Laboa ou Miro Casabella. Isto, en realidade, é unha demostración de que os vencellos entre Galiza e Euskal Herria sempre foron moi estreitos e que se cumpre ese verso, ese poema de Xavier Amoriza que me dedicou nos anos 80, Galician sustraiak adarrak euskadin, suaibi cañagorik esiteken egin. En realidad había que cambiar as raíces en Euskadi e as ponlas en Galiza no caso de Kepa Junquera para que ese árbol medre e sexa grande. Eu coñecín a Kepa Junquera alá, personalmente quero decir, alá polos anos 2014 nun festival que se celebra na Pobra de Borllón, a 20 km de Quiroga, que se chama As Cores do Outono. Recordo perfectamente que agasallou un amigo meu, Pablo de Armallor, cun disco dedicado. O ano seguinte, no 2015, veu a Ollarzun para participar nunha homenaxe a Concha Murguía
con un festival especial que, por certo, non o fixo a un módico precio. Desde aquela, seguimos falándonos por teléfono, whatsappeándonos, e cando sufriu aquel desgraciado ictus en Bélxica, mandéinlle un WhatsApp de ánimo e de forza, non me contestou inmediatamente, pero cando se repuxo contestoume e seguimos whatsappeándonos e seguímoslo facendo agora de xeito continuado. Larga vida a Gepa Junquera, que esa homenaxe se repita en moitas ocasións, que as relacións entre Galiza e Euskal Herria sigan afondándose para conocernos millor e amarnos aínda millor, porque é un refrán moi bello: o amor é moito máis forte que a morte. Quero mandar un saúdo ao Centro Galego de Baracaldo, e moi en particular a Kepa Junquera, por tantos anos queréndonos, querendo a cultura galega, fixo inmersión na nosa música como a ninguén, probablemente. Entón, ese disco Galiza marcou un fito importantísimo para nós. Quería mandar un saúdo moi afectuoso por este premio, por este recoñecemento tan merecido. Eu, pola miña parte, dicir que ser amiga de Kepa é das cousas máis fermosas que me pasou na vida, que desexo o mellor, que a súa cabeza non pare de crear e de soñar. Un bico grande, Kepa, quero. Aquí Xavier Díaz. Quero lembrar que coñecín a Kepa Junquera porque me convidou a participar no seu álbum Mechea, con moitas e moitos compañeros da Península, e tamén as presentacións do disco no Teatro Arriaga de Bilbao, que foron super bonitas. Logo participei en outro espectáculo coa Orquesta Sinfónica de Euskadi, que se levou a cabo no Cursal, en Donosti, con Lidia Pujol e Eliseo Parra, creo lembrar. E xa despois, Kepa nos regalou ese disco, As Galegas e os Galegos, no que puxo foco na música tradicional do noso país, e tive unha oportunidade de axudarlle a facer unha pequena ensemble con dúas aduceras de salitre, Carolina e Cristina, e tamén co mestre Pedro Lamas na gaita, no saxo, e andivemos con Kepa de viaxe por toda a península, fixemos moitos concertos en Galicia tamén, moi divertidos, con moitas anécdotas, porque ademais Kepa é tremendamente galego no sentido de que atesora unha retranca, unha ironía moi fina. Kepa probablemente foi o único músico que me puxo os brazos, como din as tocadoras, os brazos de ferro, tocando co seu fuelle do inferno, sempre me puxo os brazos como pedras, porque tocaba unha velocidade absolutamente vertixinosa. E nada máis, quero mandarlle unha aperta moi grande ao mestre, un bico, e parabenizar ao Centro Galego de Baracaldo por esos 125 anos. Veñan outros moitos máis. Un bico moi grande dende Bastavales. Chao! Un cigarro, cando comigo vello e zumba, zumba e olé, zumba na barra da saia e olé. Saúdos a Kepa, Alberto, Noreli, Rubén e todos os asistentes ao 125 aniversario do Centro Galego de Vizcaya, Zorionac. O meu nome é Sindo Novoa, son de A Coruña, estou aquí aos pés da Torre de Hércules para felicitarvos por este aniversario. Parabéns, a seguir moitos anos. Quixera comentar a miña experiencia con Kepa. Cando chegaron as súas primeiras notas das Chiquitixas os meus ouvidos, fai moitos anos xa, con Bilbao 00, chegaron ao meu corazón, inda que non era exactamente o tipo de música que escoitaba, porque aquí en Galiza non escoitábamos ese instrumento. Chamoume moita atención, empecé a seguilo, eu son fotógrafo a día de hoxe, fon a moitos concertos onde disfrutei das súas foliadas, da súa enerxía en riba do escenario,
Cando se baixaba do escenario sempre tiña unha cordial relación con el, saudábamonos, trouxen algunha foto que lle fixen nos seus concertos, sempre disfrutamos con el. Cando decidiu facer o seu libro de Vertisu, confiou no meu criterio para representar o libro de Galiza, o disco de Galiza, donde reuniu a tanta xente da música galega, elixiu esta foto miña do faro de Punta na Viga para representar este disco. Parabéns de novo e a disfrutar do día. Chámome Sonia, colaboro con este vídeo na homenaxe que lle estades facendo a Kepa Junquera, que son poucas con todas as homenaxes que habería que facerlle, non? Bueno, me preguntachedes como colaborei con el ou como coñecín a Kepa. E, bueno, vou destacar que el puxose en contacto comigo para colaborar no seu libro Vertisu, que o libro trata de toda a súa trayectoria musical, tanto en CD como en bandas sonoras e outras moitas cousas que fixo. Neste libro colaboran artistas plásticos de todo tipo, fotógrafos, escultores, bueno, todo o que vos podedes imaginar. O libro é increíble, fantástico. Eu sempre destaco que Kepa é un creador e fai que os demais tamén creemos. Bueno, ese é un claro exemplo. A miña segunda colaboración con el foi no CD Romeriac, que foi o último que sacou, onde colaboramos moitas pandereteiras, claro, porque aparte son pandereteira, claro, e bailadora, como moitas, non? Bueno, eu puxen o meu graniño coas miñas compañeiras de Cadrou, dende aquí de Galicia, dende a Coruña, neste CD onde colaboran moitas pandereteiras de distintos sitios da península, non? Bueno, tamén de Canarias, hai que dicir, tamén hai unha colaboración de Canarias. Bueno, nada, mando vos un bico e nada, noraboa Kepa, noraboa a todos nós por poder ter esta oportunidade, non? Veña. Parabéns por eses 125 anos ao Centro Galego de Baracaldo. E falando xa de Kepa, coñecín a Kepa hai moitísimos anos, xa hai varias décadas, cando nos presentamos coas nosas formacións a un concurso que organizaba o Instituto da Xuventude, e nada, ali descubrín que, bueno, Kepa tiña un talento extraordinario como instrumentista e despois despegaría tamén como compositor, con, en fin, eses dedos máxicos na triquiticha. Logo fomos atopándonos por aí en moitos festivais, sobre todo por Galicia, tamén por algún de Euskadi, e sempre fomos seguindo nosas trayectorias, e ao final acabou facendo este traballo tan especial, o de Galicia, que foi tremendamente significativo para visibilizar a música galega. Xa nos proxectos máis personais, colaborou no concerto que organizamos para a Universidade de Vigo no ano 2013, foi un dos convidados da Orquestra Folk Son de Seu, e a última vez que nos miramos foi aquí no Festival de Cannes, no que se rendeu tamén un tributo, unha homenaxe, e nada, a verdade é que é unha figura absolutamente indiscutible e que fai capítulo isolado nas músicas patrimoniais da península. Así que, Kepa, envíoche un grandísimo abrazo, unha fortísima aperta e extensible a todos os membros do Centro Galego de Baracaldo. Chao. Ola a todos e a todas, moitísimos parabéns por eses 125 anos facendo país dende Baracaldo. Espero que pasedes unha noite fermosísima e ademais que tedes aí a un gran amigo meu, Kepa, que xa van uns aniños desde que nos coñecimos en Bilbo, e eu pois teño moitísimos recordos boísimos con el grabando comigo, en concertos meus, en concertos del, pero quédome sen dúbida co primeiro, que foi en Sevilla. Estaba abarrotado, e era unha nena, estaba acojonada, pero foi espectacular. Un bico enorme, Kepa, sabes que te quero.
dende aquí do Obradoiro de Gaitas Eibane, queremos felicitar ao Centro Galego de Baracaldo por estes 125 anos que está cumplindo, ¿no? El 25 non se cumplen cada ano, ademais con moitísimo traballo, e vamos pedir que sexan outros tantos. E nos que os vexamos, vamos. E queríamos sumarnos a esta homenaxe que lle estades facendo a Kepa. Nos coñecimos a Kepa, pois, a través de Susana, nas súas colaboracións e nas súas grabacións de discos. E iso deu, motivou a comidas, a visitas aquí ao Obradoiro. Nunha das visitas que fixeron así express, pois trouxonos a Gaitareta, que foi un diseño del, que nos reproducimos conxunto con Gregorio Oliveiros. Entonces, Gaitereta, pandereta, Gaitereta. Precisamente, bueno, pues, seguindo con das colaboracións, Kepa, pues, colaborou con moitísimos artistas e solistas de Galicia. O sea, concretamente neste disco, prácticamente todos os artistas do momento en Galicia pues, están reunidos aquí. En Galicia foi un éxito do momento, e, bueno, oxalá se pudera houbera un Galiza 2, o sea que aí estás aí que podes seguir traballando, non? Kepa é considerado pois, un galego máis, é tan querido que moita xente pensa que é galego, porque conoce o repertorio da música galega pois como tanto ou máis que calquera músico galego, non? E lle elevou a música galega, tanto galega como vasca, pois ao punto máis alto que hoy podemos conocer e desfrutar. Así que, polo tanto, moitas grazas. Noraboa, Kepa! Hola, Kepa. Que, como vas? Estou me acordando agora do borriquete famoso que ti máis eu coñecemos. E que non lle vamos a contar a esta xente, porque non ten que saber todo, Pero sí que ten que saber que estamos todos moi agradecidos da túa amizade e do teu traballo e moita forza. Abur! Saúdos dende Fisterra, dende Muxía, dende a Costa da Morte, un sitio onde Kepa disfrutou moito connosco, ou mellor dito, moito nos fixo disfrutar a todos os que eses días se reunían connosco en Belafisterra e en Belamuxía. Belamuxía foi o primeiro paso, aí foi onde nos coñecemos, onde intimamos, onde coñeceu os percebes e os percebeiros traballando duramente nas mellores condicións para os percebes, non para os percebeiros, e grazas a eso creouse unha moi boa relación entre nós, ou polo menos eso é o que creo eu. Daí fixo masterclass maravillosas con músicos de aquí, con xente que participou activamente e que el é unha persoa que lle gusta de algún xeito que moita xente participe dos eventos onde está el. Xuntamos a multitude de xente, tanto aí como Belafisterra, sempre alrededor dunha figura mítica para Kepa, que é Pazos de Merexio, que tamén estuvo nos seus eventos. O último día que Kepa estivo na Costa da Morte, desafortunadamente logo tivo ese ictus, foi o 18 do 10 do 18, donde gravamos un vídeo fermosísimo, donde el espantaba unhas gaivotas, e que está reflexado nun vídeo para Kepa, que creo que todos xa vichedes, e se non, por favor, compartídeo. Saúdos dende a Costa da Morte, dende Fisterra, dende Muxía, e saúdo para Baracaldo. Me encontro, pois, nesta casa, que é a propiedade miña, e, bueno, pois é o
onde tuvemos o primeiro encontro eu máis Kepa. Coñecémonos, pois, primeiro por unha chamada telefónica que me fixo el personalmente, pois para pedirme, pois, bueno, unha pequena axuda para facerlle, pois, un pequeniño, diríamos, homenaxe ao Entroido galego. Quería facer, pois, unha cousa musical onde realmente pois estuvera como figura principal, pois, a figura que temos neste Entroido, que é un dos máis importantes de Galicia, que é o oso. Bueno, pois tuvemos unha conversa telefónica e foi no que acordamos de encontrarnos aquí, pois, o día da saída do oso, que é, pois, o luns de Entroido, onde el, pois, se presentou aquí, nesta casa, que era onde estábamos todos, e, bueno, ya así pasou, fixemos o que el nos encomendou, non? Botarlle unha man a preparar unha montaxe que se fixo no local, e, bueno, e aí foi onde nos coñecemos. Logo despois, pois, bueno, o impacto que tuvo el sobre isto, pois, foi unha cousa bastante importante, porque aparte de facer unha montaxe coa música máis co oso dentro das figuras do Entroido, pois que recorreu outros Entroidos tamén, pero, bueno, neste caso, no noso Entroido, nós convidámoslo a que participara, pois, a tempo real, e como así fixo, non? Que foi, pois, un exitazo, foi un mérito para el que, bueno, que sabemos que o leva no corazón, que foi participar como un criado dos do oso, que hai fotos e hai constancia de que realmente participou. E, bueno, tampouco podo dicir nada máis. O impacto que tuvo el sobre o Entroido aquí foi moi emocionante e, bueno, de feito, pois sí, estamos moi agradecidos de todo o que nos fixo do Entroido e o que sí estamos tamén, pois, encantados de que volvería a estar aquí con nós, que ten as portas abertas para cando el queira. Hola, Kepa, aquí estamos Juan Carlos e eu en representación de todo o Entroido Ribeirao. Esta foi a culpable de que nos coñecéramos isto e o disco Galiza. Como non, un saudiño moi forte, acordámonos moito de ti, e sobre todo dese disco que tivemos o placer de compartir contigo en un montón de concertos na televisión de Galicia, e como non, esperando os mellores desexos do mundo para ti, unha aperta moi forte desde o Entroido Ribeirao de Santiago de Arriba. Bicos, Kepa! Hola, boa tarde, compañeiros. Nada, sobre todo darvos os parabéns por eses 125 anos que leva o Centro Galego de Baracaldo. Sin duda, un referente a nivel galego e a nivel español, un centro galego con tantos anos. Entonces, nada, espero que cumplan 825 máis. Oxalá pudérmoslo ver, pero vai ser algo complicado. Entonces, nada, unha aperta moi grande de Xinzo de Limia, un amigo grande de Kepa Junquera. Para min foi unha persoa, pois, como músico, unha persoa impresionante, e como persoa, pois, tamén foi unha persona que, bueno, marcou moito o folclore na comunidade galega, unha persona moi querida. Entón, unha persona que é moi querida, quer dicir que algo fixo ben. Entón, nada, mandarlle de aquí de Xinzo unha aperta super grande ao noso amigo Kepa, e, bueno, sobre todo, a nosa raíz de Kepa, cando conocín, foi por noso Entroido. Sin duda, Xinzo capital do Entroido mundial. Entón, nada, o Entroido se me marcou a vida de Kepa, a nosa vida de pequeniños, e ese foi o noso vínculo entre Kepa Junquera e a cidade de Xinzo, concretamente comigo, con Daniel. Entón, nada, unha aperta moi grande para Kepa, para todos os galegos e galegas que residen nesa comunidade autónoma, que son moi queridos, son moitos, sempre chama a quinta provincia galega. Entón, nada, un saúdo moi grande, outros 125 anos máis, e un saúdo ao noso gran persoa e músico como é Kepa Junquera, vale? Un saúdo a todos e vémonos algún día por aí. Venga, gracias, chicos, ata a próxima. Parabéns ao Centro Galego de Baracaldo por estes 125 anos divulgando a nosa cultura e por esta bonita homenaxe que lle ides facer ao amigo Kepa. Conocín a Kepa porque tuve a sorte de dirixir o Festival de Ortigueira durante unha década. Conocino
no que foi o primeiro concerto meu de Kepa en Ortigueira o 14 de xulio de 2002. Un concerto maravilloso e moi marcado esa data na familia de Kepa porque foi o día que naceu Sune, a súa filla. Kepa saleu do hospital, veo a Ortigueira, deu no todo nese concerto sin facer a proba de son e creo que foi un dos concertos máis extraordinarios que se produciron nos palcos de Ortigueira. Así que foi unha maravilla que poderamos disfrutar del, foi unha honra que durante tantos anos, despois moitos ao largo do tempo, volver a Ortigueira e manter con el esta amizade. Quérote, Kepa, Vico. Eu son Marta, ortegana de nacemento, fisioterapeuta de profesión, e coñecín a Kepa, pois, alá polo 2002, o primeiro ano que veo o Festival do Mundo Celta, polos pasillos do Teatro da Beneficencia, daqui a Ortigueira. Esa noite, pois, enamoreime da súa música, e, bueno, pois empecé a ser fan number one. Por suposto, comprei o meu disco Maren e lle fixen honor poñéndolle o meu Levocia, o meu centro de fisioterapia Maren. Unha cousa que me fai moitísima ilusión foi que no 2023 convencino para que viñese presentar o seu Perpiztu, o seu renacemento, aquí por outra vez e novamente o Teatro da Beneficencia. O momento máis emotivo do Festiletras foi o reencontro do acordeonista Kepa Junquera co Aldea do Couto. O artista vasco regresou 15 anos despois para recibir o recoñecemento bo e xeneroso de honra como mostra de gratitude pola súa calidade artística e a súa calidez humana. Me parece un precursor, o sea, las cosas que ha hecho él en la música folk, pues no sé si habrá alguien que pueda volver a repetir. Como músico, para mí era una bestialidad verle tocar y la manera de trabajar y el concepto que tenía sobre la música era impresionante. Yo creo que será difícil que haya alguien como Kepa a nivel de música folk en Euskal Herria. Nik bera zuzenean ez, baina haren musika ezagutu nuen hasieratik bertatik ja mugak apurtzen zituen. Gogoratzen dute
gauza batzuk gertatu zila trikitixa txapelketa baten, final baten, ara atera zirela bera eta mutrikuta jotzen eta orduko ortodoxo askok zuten ulertu Keparen bidea zein zen. Berak ekarri zigun trikitixa ulertzeko beste modu bat. Ate asko ireki zituen. Trikitixa berarentzat esan bakarrik. Ola jota porru eta kalejira jotzeko tresna bat. Beste musika batzuk egin zitezken tresnarekin da. Tuvo mucha importancia, a ver, sobre todo para música euskaldun, porque lle deu un xiro importantísimo ao xeito de velo. A música galega tamén era moi coñecida e tamén el aportou esa visión peculiar que ten e tan avanzada de ver as cousas. Obviamente debe ser algo recíproco porque todo o mundo lle ten moito aprecio tamén en Galiza. Zorionak eta aurrera, Venga, va!